Puede ser que yo consiga ver cómo se le arrastra el abanico. Llevaréla al mercado, sacaré del sin duda un buen dinero. Compraré de contado una robusta vaca y un ternero, que salte y corra toda la campaña hasta el monte cercano a la cabaña. Con este pensamiento enajenada, vinca de maneira que a su salto violento el cántaro cayó. Pobre lechera, qué compasión. Adiós, leche, dinero, huevos, pollos, lechón, vaca y ternero. Oh, loca fantasía, qué palacios fabricas en el viento. Modera tu alegría, no sea que saltando de contento, al contemplar dichosa tu mudanza, quiebres su cantarillo de la esperanza. No seas ambiciosa de mejor o más próspera fortuna, que vivirás ansiosa sin que puedas hacer cosa alguna. No anheles impaciente el viaje futuro. Mira que el presente está seguro. La alforja. En una alforja al hombro llevo mis vicios, los ajenos delante, detrás los míos. Esto lo hacen todos, exhiben los ajenos, mas no los propios. Las moscas. A un panal de rica mía 2000 moscas acudieron, que por golosas murieron presas de patas y dientes. Otras dentro dun pastel enterró su golosina. Moraleja. Así, si bien se examina, los humanos corazones perecen en las prisiones del vicio que los domina. Os compañeiros e compañeiras de cuarto imos recitar unha poesía que se titula Xa non teño medo, escrita por María Vitoria Moreno. Eu durmo na bufarda porque son malo, porque esperto á noite, porque falo. Mais mamá dixo que podía chamarla de ser preciso. Aunque os primeiros días pasei medo, coas sombras, cos ruidos e co silencio, soupen axiña que á noite unha festa moi divertida. Cando a nai mata as luces, nace un silencio que é redondo e escuro, mais non dá medo. Cómpre facerse e as faíscas e as voces logo aparecen. O reloxo da sala óese ao lonxe e eu agardo entre as sabas a que cante as 12 para que saian os diabriños que viven na miña casa. No armario máis pequeno teño tres gatos, un canciño de seda e 10 lagartos. Dormen de día e pola noite traman mil ousadías. Hai unha chorumiña considerada que só rilla na roupa vella e gastada, brillante a rola, despois parte contra as rotas. Cando rilla a choruma, miallan os gatos e acenden 20 ollos os 10 lagartos. 20 lucernas fan un mundo de sombras que o can goberna. Lá no campo non hai aire, soen as gamas, e os medrosos supoñen que son fantasmas. Mais son amigos, rampeiros e curiosos, como os meninos. A noite vai subindo, medran as sombras, vaguean polo aire figuras tolas, mais se sae a lúa e florece o sosego na terra escura. O ceo nese mesmo instante faise pequeno, mais cabe en cada estrela un mundo enteiro. Son grandes mundos, habitados por xentes altas e amables. Queridos son exactos, desexo vervos, baixade ata a bufarda, onde eu espero. Se non baixades, mandádelle co vento unha mensaxe. Unha brisa de alas, bisba no paio, recibo a mensaxe con desengano. Atende a terra, a vida que palpita na natureza. Queridos son mensaxos, miñas olliñas, ben se ve que non coñecedes esta vila, porque onde eu vivo non temos nin mar, nin monte, nin fraga, nin río. Temos fontes, camelias, céspede e mirtos, pombas, truchas, paxaros, ratos e bichos. Tamén temos moitos farois de lúa, altos e esveltos. Se un borracho perdido chora e tropeza, un farol moi sensible baixa a cabeza e dálle un bico de luz porque lle doe ver. ela preside. O borracho se alouca e o farol fala de estrelas, de amenceres e de esperanzas. Di que na noite o día escolle e pinta as súas cores. Os farois son amigos dos barredores, que son tipos moi ledos e faladores. Recollen o lixo e deixan a seu paso todo moi limpo. Un sol escintilante, baixo e pequeno, imita a luz dun día curto e mareno. E a ambulancia, que acude como un raio sempre que a chaman. Tamén pasan bombeiros, policías, xente nobre e valente que por nós mira. Eles non dormen para que nós folguemos durante a noite. Eu cando sexa grande serei bombeiro, acaso policía ou quizais médico.